Ola, son Aurora, técnico de turismo de Santiago. O que máis me gusta de Santiago é que levo aquí moito tempo e aínda estou descubrindo cousas. Santiago, como sabedes, é o fin dun camiño e o principio de outro. E o que vos recomendaría? Pois que veñades con tempo, porque pensades que vos vai chegar, pero non, porque a min tampouco me está chegando. Son Sonia Moure, técnica do Concello de Ames. O que máis me gusta do camiño de Fisterra-Muxía é o tramo entre Pontes de Agua Pesada a Pontemaceira, unidas pola empinada costa do Mar do Vellas, que nos conecta con Xoana, a velliña, que con moito esforzo e apurada pola fame, sube, cun ollo posto no chan e outro onde as casas fomegan, inmortalizada por Rosalía de Castro no seu magnífico poema A Poroviña que está xorda. Ola, chamo José Antonio, son veciño do Concello de Negreira e o que vos recomendo do camiño máis do noso Concello é a Ponte Maceira, que é un dos povos máis bonitos de España, e o Pazo do Cotón, e sobre todo a xente do noso Concello, que é moi amable. Son José Manuel, dinamizador turístico do Concello de Santa Comba, e o que máis me gusta do camiño no noso Concello é que é a porta de entrada a un concello gandeiro con paisaxes bucólicos e moita historia. Son Jorge Jurjo, veciño de Mazaricos, e recomendo a todas as persoas que fan o camiño a Fisterra-Muxía visiten as nosas fervenzas, os nosos miradoiros e disfruten da nosa gastronomía, especialmente as nosas carnes. Chámome Ada González, son a técnica de turismo do Concello de Dumbría. Que aconsellaría no camiño Santiago a Fisterra-Muxía polas terras dumbriesas? Pois quizás a visita ao Wagner, esa besta salvaxe que, según o bispo armenio alá polo século XV, devoraba peregrinos e que non sabe moi ben como se logrou zafar dese lobisome. Pois aconsellevos vir a ver ao Wagner e ver se sodes capaces de librarvos das súas mans. Son Víctor Castiñeira, técnico de xestión cultural do Concello de Cee. Aquí poderás reencontrarte coa fe no santuario de Nosa Señora da Xunqueira, coa historia, coa educación, co patrimonio na Fundación Fernando Blanco de Lema, co mar, coa paisaxe e a natureza en Lires, coa ría máis pequena de Galicia e na praia de Estorde, onde, se eres afortunado, poderás desfrutar do espectáculo sin igual do Mar de Ardora, unha experiencia única, como propio camiño, para vivir e sentir en primeira persoa. Ola, son Candela, son de Corcubión e son pandereteira. A zona que máis me gusta de Corcubión é a Rúa Alameda, porque ten unhas vistas preciosas a Corcubión e a súa ría. Ademais, dende alí accedemos ao casco vello, onde hai unhas preciosas casas de pedra. Ola, pois eu son Miriam e traballo en turismo en Muxía. Si tuvera que quedarme cun lugar, de primeira sería o Santuario da Barca e todo o entorno das Pedras da Barca por ese profundo valor simbólico e espiritual que ten, pero tamén gustaríame destacar o Mosteiro de San Xiao de Moraime por ser unha das xoias artísticas que temos no noso concello. Bueno, eu chamo Francisco Manuel López Martínez, escribo poesía co pseudónimo Alexandre Nerio. O que se pode ver de Fisterra, sin duda algunha, é o faro de Fisterra, que é o faro do fin do mundo. Podemos ver
o derradeiro o caso de Europa, do continente europeo, e hai que ir ao Museo da Pesca de Fisterra, que este ano fai 20 anos que está aberto e visítanos moitísima xente de todo o mundo.